Parece unha zona de guerra, pero son imaxes da devastación que deixaron as tormentas en Viana do Bolo. En cuestión de minutos, varias aldeas galegas quedaron arrasadas. Hai veciños que perderon casas e coches. A brutal riada levou todo por diante e moitos camiños están desfeitos. Boas tardes. Viana do Bolo é a zona cero da desfeita, pero as tormentas azoutaron moitos outros puntos de Ourense e de Lugo. No Telexornal Mediodía estamos nos máis afectados, comezando pola aldea vianesa da Bouza. Demetrio. Devastador é o panorama que se pode ver agora mesmo aquí, coches completamente arrastrados por todo o pobo, casas que se viñeron abaixo, e locales que quedaron en nada, que desapareceron. Foi tanto o impacto e a forza con que baixaba esa riada, pedras, lama, que acababa, como dicíamos, con parte deste pobo. A boa noticia é que non hai que lamentar danos persoais. En a Valdeorras con inundacións e corrementos de terra en Vilamartín. E atención porque o Concello advirte que a auga da traída Xoel non se pode consumir. Sí, ese é un dos principais problemas agora mesmo xerados por esas tormentas de onte. A auga que sae dos grifos nestes momentos en distintas localidades deste concello non sería apta para o consumo, como é o caso desta localidade de Arcos. Aquí varios veciños pasaron a noite illados. En estes momentos continúan os esforzos dos equipos de mantemento para retirar a auga que, como ven neste paso, continúa presente. Os veciños nunca viran caer tanta auga con tanta forza en tan pouco tempo. Levar o río, nunca viu morto os ollos tan cerca. É que non demos avanzado para poder sacar os animales, porque foi visto e non visto. A conselleira de Infraestructuras desprazouse ás zonas arrasadas e ofreceu a axuda da Xunta para poder afrontar a reconstrución. Vamos a analizar cales son os danos, vamos a coordinar entre todas as administracións para dar unha solución o máis pronto posible. En Abegondo estrean Centro de Saúde, un exemplo de construción sostible de como son os novos edificios para a atención primaria en Galicia. Dará servizo a máis de 5.000 persoas. O xuíz imputa ás fillas do expresidente José Luís Rodríguez Zapatero e tamén a súa secretaria. Considera que puideron participar nas xestións relacionadas co rescate da aeroliña Plus Ultra. No Mundial, decepción na selección de Portugal, felicidade na inglesa. Cristiano Ronaldo acabou decepcionado porque Portugal empatou coa República do Congo e en Inglaterra hai satisfacción tras golear a Croacia. Esta tarde poden producirse trebóns na montaña de Lugo e chubascos na zona central de Ourense no sur de Lugo. No resto de Galicia teremos nubes e claros e brétemas costeiras. Pasou o que pasou esta tarde, e que aquí isto foi horrible, pior que en Valencia. Do día puido verse a verdadeira dimensión da desfeita, onde había rúas e leiras, hoxe hai lama, pedras e regos abertos pola forza da auga. As tormentas descargaron con especial virulencia en Valdeorras e no Bolo. A zona cero está nas aldeas da Bouza e Prado Cabalos, en Viana do Bolo. E aí comenzamos o relato. Demetrio. Si, pouco a pouco os veciños intentan asumir, entender que é o que pasou onte pola tarde. En poucos minutos esta aldea quedou completamente arrasada, desapareceron edificacións, un forno dos propios veciños que fora restaurado hai 2 ou 3 anos, desapareceu literalmente. Moitas pedras, moita lama, todo veu da parte de arriba deste monte, levouse por diante vivendas anegadas, quedaron completamente desfeitas. Os coches inutilizados que foron arrastrados hasta aquí, ata o fondo, e a estrada agora mesmo está cortada. As diferentes administracións xa dicían que agora o importante é retirar toda esta pedra, todos estes escombros, e poder empezar a realizar obras de reparación, calibrar os danos e empezarse a traballar. E, sobre todo, moita coordinación é que fai falta a partir de agora entre as diferentes administracións. Hoxe os veciños e as veciñas intentaban asumir o sucedido. Prado Cabalos, tamén en Viana, estivo horas incomunicada e a imaxe vea é igualmente devastadora.
Imaxe dantesca tamén a que atopamos na aldea de Prado Cabalos, en vivendas como esta que temos ás nosas costas. A riada chegou case ata os 2 metros e foi preciso evacuar tanto a unha muller como a súa coidadora. Hai toneladas de residuos de lama, de troncos, de pedras aquí amoreados que chegaron a atorar a ponte que está baixo a 533, a estrada que une a Gudiña con Viana, que tivo que ser cortada, que agora xa está reaberta un carril, pero aínda queda moito traballo por facer. E a imaxe da devastación que deixou a riada na aldea de Bouza, todo aconteceu en pouco máis de 15 minutos. Sacaron-me ao lombo un mozo das escaleiras, porque estaba ali e non podía salir. A forza da auga que arrastrou pedras e árbores levou por diante media dúcia de edificacións, palleiros, adegas e tamén o forno comunal, ademais de causar danos importantes en vivendas. En casa meteus a auga, veu a auga dali, entrou pola porta. Yo, como adiante fixo forza, pois arrancou a parede. Arrancou o muro para fora. Metíme dentro no garaxe, tiño outro coche dentro do garaxe, encheuse todo, e aí estuvemos hasta que eu xa me puñeron me víame que digo, aquí quedamos. Benjamín amósanos por onde tivo que sair baixo os seus pés máis de 2 metros de cascallos. A riada tamén arrastrou varios coches. Como ya vino toda la riada y me llevó hasta allí, cada que me llevó allí que no me ha llevado por la carretera para abajo. Y allí se quedó, allí abrí la puerta y salí por encima y... É exageradamente brutal, o sea, levábamos tempo dicindo que isto iba a pasar, porque xa non é a primeira vez que se bota o regueiro fora. Reno marchou a rastro porque os incendios leváronse todo. A saída da aldea Escorrentía marchou con parte da estrada que vai cara a Pixeiros, outra das localidades afectadas xunto coa de Prado Cabalos. Era impensable que pudera chegar aquí, pero non é que non chegara aquí, é que podedes ver as marcas na casa a 2 metros, tirou a porta da casa, tirou todo. O Concello xa solicitou axuda ás distintas administracións para poder levar a cabo as tarefas de desentullo e reparación, pero as dimensións dos estragos fan temer que a normalidade aínda tarde en chegar a estas aldeas. Pasou o que pasou esta tarde, e que aquí isto foi horrible, pior que en Valencia. Os veciños reviven o pesadelo. A tarde noite foi de pánico, foron horas interminables e escenas que van tardar en esquecer. Esta é unha das imaxes que resume o sucedido onte o serán pasadas ás 7 da tarde no lugar da Bouza, un dos máis afectados pola intensa treboada. En pouco tempo, a tromba d'auga deixou coches amoreados, galpóns destrozados, casas anegadas. Que aí eran todo casas por aí, arrastrou a todas para baixo. Neste concello ourensán de Viana do Bolo, a outra localidade máis afectada foi Prado Cabalos, onde os 15 veciños que residen aquí viviron momentos de pánico. É que non demos avanzado para poder sacar os animales, porque foi visto e non visto. Isto foi horrible. En la vida pasou o que pasou esta tarde. O río Camba desbordou contra as 7:30 da tarde, anegando casas e baixos e tirando muros. E o meu marido que foi a pasar eu quixo levar ao río. Nunca viu a morte aos ollos tan cerca. Hoxe será o día para facer balance dos danos visibles e cuantiosos por todo o lugar. 2 trozos de leña que se fueron. A de onte foi unha tarde e noite de moito traballo por os equipos de emerxencia. O arrastre de lama, árbores e pedras provocou danos na estrada OU 533 que chegou a pecharse deixando varios lugares incomunicados. En Vilamartín aínda se estaban recuperando do trebón que caeu o domingo cando chegou outro golpe. Unha enchente levouno todo por diante, mesmo cortou durante horas a Nacional 120, a principal vía de comunicación da comarca. Xoel. Sí, unha estrada, Marta, que nestes momentos xa está reaberta o tráfico pola que se pode circular con práctica normalidade, pero aínda así continúan aquí os traballos dos operarios para restablecer a normalidade nas súas marxes, porque, como poden ver xusto detrás de min, este paso subterráneo continúa aínda desta hora anegado. Foi unha noite moi complicada para os veciños neste punto, no lugar de Arcos. Moitos deles mesmo quedaron illados e un deles comentábanos fora de cámaras que mesmo perdeu parte dos animais que tiña. Noite complicada e problemas que persisten esta hora tamén, porque aquí en Vilamartín son varias esas localidades que aínda agora continúan sen suministro de auga potable. Moi pendentes aquí das previsións meteorolóxicas de cara á tarde, porque aínda que os avisos se centran na montaña de Lugo, os trebóns poderían volver hoxe tamén á comarca de Valdeorras.
Todo cuberto pola lama, a imaxe é desoladora. Así quedou esta casa de Villamartín, onde os veciños hoxe seguen achicando a auga dos baixos das súas vivendas. Así corría no lugar do Mazo, onde os veciños tiveron que refuxarse nas plantas altas. As PAS traballan nos accesos ás vilas, retiran a lama e as pedras que arrastrou a riada. Algúns barrios seguen incomunicados. Así quedou a estrada de Robledo. Esperan reabrila nunhas horas. A rede de captación de auga está colapsada e non se pode consumir auga da traída. Onde xa se normalizou a situación foi na Nacional 120, que xa está aberto o tráfico. Este era o momento en que a estrada se anega en Arcos. Os que circulaban por ela deulles tempo a parar e dar a volta. Acababa de rebordar o río Farelos e quedaba cortada a comunicación entre Vilamartín e Rodeleira. Había alerta laranxa e cumpríronse as peores previsións. Foi unha tarde de auténtico caos no sur de Ourense. Valdeorras levou a peor parte, pero os danos estendéronse tamén a Monterrei e Trives. Había alerta laranxa sobre Valdeorras e as previsións cumpríronse. Acumulacións de choiva duns 30 litros en apenas unha hora deixaban imaxes como esta no barco. Así se circulaba pola Nacional 120 e chegou a quedar cortado o acceso á vila dende Veiga a Muiños polo rebordamento da auga baixo a ponte do ferrocarril. Colapsaron os sumidoiros con inundacións en varias rúas do centro, en baixos e locais como este teatro. Tampouco se librou a comarca de Monterrei, con Verín como un dos concellos máis afectados. Uau! Tordos! Neste caso, sobre todo polo intenso vento arredor das 6 da tarde. Houbo múltiples incidencias pola caída de ramas e desprendementos en fachadas e tellados, sen danos persoais. Noutros puntos, como Trives, a choiva converteu as pistas en ríos, e todo acompañado de actividade eléctrica. Un 6.000 raios rexistrou Meteo Galicia a tarde pasada. Entre a Fonsagrada e Folgoso do Caurel, Meteo Galicia mantén unha advertencia para esta tarde porque se poden repetir as treboadas. Nas últimas horas, na provincia lucense, foi Monforte quen levou a peor parte. A auga asolagou os baixos de comercios e establecementos. Xoves amargo en Monforte, a tormenta golpeou con forza na Praza da Compañía, onde hai locais por baixo do nivel da rúa. Onte todo era un estanque. Na bodega si salvamos caixas de conserva, bueno, o que podemos levantámolo, e bueno, nada máis, pero é sempre igual. En Monforte caeron o mércores 52 litros por metro cadrado, pero foron 38 en só unha hora, de 5 a 6. Canicas. O granizo eran como canicas. Eu nunca acordo tal chuvia tan pouco tempo. E menos mal que tenemos esta tabla. Levamos tempo reclamando, incluso o alcalde a última vez dixo que había un proxecto non sei de cantos millóns para facer eso, pero aquí non chega nada. Chegaba por aquí ao este nivel. Na Rúa Cardenal caeu o falso teito deste restaurante, desaloxaron a tempo. Vimos que acombaba o teito, ao final pois caiu e claro, cerramos todo, pechamos todo, intentamos sacar a auga que pudemos. Hoxe toca limpar e desexar que tarde moito en volver pasar. O BNG pide a Xunta que comece a actuar nas zonas afectadas polas treboadas para garantir a seguridade dos veciños e o funcionamento dos servizos públicos. Porque o máis importante neste momento é garantir a seguridade das persoas e retirar todos eses escombros que arrastrou a riada e restablecendo todos os servizos básicos que lles permitan recuperar a normalidade canto antes. Dende a Xunta marcan como prioridade atender as familias que quedaron sen vivenda. A Conselleira de Infraestructuras avanza tamén traballos para recuperar as vías afectadas. Vamos a analizar cales son os danos, vamos a coordinar entre todas as administracións para dar unha solución o máis pronto posible. Coordinamos en todo momento, por suposto, co alcalde que está de camiño e tamén con Confederación Hidrográfica, toda vez que as actuacións que estamos a realizar deben de ser autorizadas como Confederación Hidrográfica, dixo que sen ningún problema, por suposto que empezásemos xa a traballar, pero haberá que ver tamén esta canle, esta cauce do Riba, como se actúa conxuntamente.
Para que se fagan unha idea do extraordinario destas tormentas, nun só minuto choveu o que pode caer en todo un día de precipitación moderada, 20 litros por metro cadrado. Os expertos din que as treboadas tan fortes poden repetirse nos próximos días, porque o certo é que se dá o cóctel perfecto. Estamos vendo temperaturas moi elevadas e non somente debido ao anticiclón, es que hai un embolsamento de aire frío en altura entre, como xa comentaba, un intre entre Azores e Madeira, que, ollo, según onde este situado ese embolsamento de aire frío, tamén pode provocar a comezos da vindeira semana, debido a tanta calor, treboadas. 24 horas despois desa imaxe de que declarase Zapatero, o xuíz da Audiencia Nacional imputa as súas fillas e tamén a secretaria do expresidente do Goberno. Investigas polo seu papel no caso Plus Ultra. Sabela. Si, Marta, Alba e Laura Rodríguez, as fillas do expresidente do Goberno, son as administradoras únicas da empresa de marketing que rexistraron hai unhas semanas os axentes da Policía Nacional, e ante os indicios de que estarían conectadas de xeito directo coa presunta trama instrumental do expresidente do Goberno, de seu pai, o xuíz José Luis Calama decide chamalas a declarar aquí a Audiencia Nacional. Era ademais unha petición da Fiscalía Anticorrupción. Tamén pasará pola Audiencia Nacional a que era secretaria do expresidente Rodríguez Zapatero, Gertrudis Alcázar, polo mesmo, porque hai indicios da súa presunta participación nestes feitos que se están xulgando. O xuíz Calama aumenta a presión sobre o círculo máis persoal de Zapatero. Un día despois da súa declaración, imputa as fillas e a secretaria persoal no caso Plus Ultra. Considera que hai indicios de que a súa empresa foi un instrumento para ocultar e facilitar operacións relevantes. Confiamos en Zapatero. O PSOE e o Goberno pechan filas co expresidente e revólvense cando lle preguntan se é unha orden directa de Pedro Sánchez. ¿Crees que hace falta unha orden del partido para esto ou é sentido común? Os socialistas cuestionan que a investigación parta dun móvil intervido hai 5 anos e felicítanse porque non lle impuseran medidas cautelares. Non sería facilmente explicable porque... Os socios e aliados do Goberno evitan as críticas. Es que hay que ser prudentes en esta cuestión. El señor Zapatero tiene muchas explicaciones que dar todavía. Creemos que todavía tiene que dar muchas más explicaciones. As explicacións que deu, de momento, non convenceron o xuíz. Para o PP non hai dúbidas. No resolvió ninguna de las preguntas que nos hacíamos todos los españoles. No explicó el origen de las joyas, no explicó cuándo se las dieron, no explicó si las tributó, no explicó absolutamente nada. A investigación xudicial sobre Zapatero só acaba de comezar. El pide confianza e tempo para botar abaixo as acusacións. Os casos de corrupción sitúan a legislatura ao bordo do precipicio. O líder do PP insta a Junts e a PNV a presentar xa unha moción de censura. Polo momento, os socios non moven ficha e fían o seu apoio á aprobación dos presupostos. Coalición Canaria súmase ao ultimato do PNV, presupostos ou eleccións. Si nos acercamos al cuarto año de legislatura sin presupuesto, non queda outra, ¿no? Pero o Goberno tomou con calma, aínda non chamou os partidos para negociar. No, todavía no. Y estamos a la espera de tener ya las reuniones bilaterales para poder hablar de ellos. O ministro de Facenda pide calma. Estamos en la primera fase, no avancemos etapas. Primeiro ten que acordalos con Sumar e despois co resto. Yo soy optimista por naturaleza. Outros non tanto. Junts cree que o Goberno só lle queda unha opción. No els hi queda cap altra opció que convocar eleccions. Convocar eleccións. O líder do PP redobra a presión sobre Junts e o PNV. Instaos a apoiar xa unha moción de censura. Si realmente lo que dicen es lo que están dispuestos a hacer, hagámoslo. E se non di, mellor non mofarse da xente. O Partido Popular vai recorrer ante o Constitucional a decisión da Mesa do Congreso de vetar a súa emenda en que pedía un adianto electoral. Un dos socios de investidura de Sánchez é o BNG. Os populares galegos creen que deberían dar explicacións aos cidadáns por manter o seu apoio a pesar dos casos de corrupción. Que intereses hai detrás? A esa pregunta é a que debe contestar Ana Pontón. Forma parte dese sector do Congreso que non ve suficiente que todo o que está acontecendo é fundamental para convocar eleccións nacionais.
Xa está asinado o acordo de paz entre os Estados Unidos e Irán. Donald Trump asinou en Versalles antes dunha cea con Macron ese acordo. O presidente iraniano fixo dende o seu país. España e Alemaña negocian para fabricar de xeito conxunto un novo avión de combate de sexta xeración. A ministra de Defensa e o seu homólogo alemán impulsan este proxecto no cumio da OTAN. Estas son imaxes da operación que levou á detención do home que supostamente agrediu a súa exparella e fuxiu co bebé dos dous cara ao monte en Ponte Caldelas. Estaba en busca e captura dende ese momento, arrestárono cando estaba volvendo á casa da súa exparella, Mónica. As forzas de seguridade buscábano aquí en Tourón desde o pasado martes cando o home agrediu a súa exparella e fuxiu co seu fillo, o fillo de ambos de 13 meses de idade. Desde entón púsose en marcha un amplo operativo de busca no que participaron helicópteros, drons, cans e numerosas patrullas, tamén o Seprona. O bebé foi localizado san e salvo, pero a busca do suposto agresor continuou ata hoxe a primeira hora da mañá, cando a Garda Civil conseguiu detelo na finca onde está a vivenda da súa exparella. O home ten numerosos antecedentes policiais e contaba cunha orde de busca e captura anterior por outros feitos. Logo de case 2 días de busca, o presunto agresor foi localizado nun dos lugares máis previsibles, cando regresaba a casa da súa exparella e nai do seu fillo. A Garda Civil detivo na parcela da vivenda. Un operativo complexo, desenvolvido nunha zona forestal en no que participaron numerosos medios humanos e materiais. A profesionalidade, a capacidade de coordinación e a dedicación dos axentes foron determinantes. As forzas de seguridade buscábano desde o pasado martes cando agrediu a súa exparella no seu domicilio e fuxiu co fillo de ambos de 13 meses de idade que apareceu san e salvo nas inmediacións desta casa da parroquia. O arrestado xa tiña unha orde de busca e captura para entrar en prisión por outros feitos. Se con a pinta de agresividade, eu non sei se terei metido en drogas ou algo, non sei, a verdade que non sei. Tras a agresión, a muller tivo que ser trasladada en ambulancia ata o hospital onde xa recibiu a alta. O detido xa pasou a disposición xudicial no xulgado de violencia de xénero en Pontevedra. A continuación está previsto o seu ingreso en prisión pola orde previa de busca e captura. A Garda Civil confirma un segundo caso de violencia machista na provincia de Ourense. Ocorreu en Allariz, onde un home de 38 anos acabou ferido grave despois de precipitarse dende un segundo andar. Ameazou a súa parella con facer estoupar a vivenda con 2 bombonas de butano. Por precaución, a Garda Civil desaloxou ese edificio. Os veciños mentres a Garda Civil controlaba a situación. Segundo caso de maltrato animal na mesma semana. Esta vez en Vilagarcía. Rescataron 7 cans grazas a que atacaron unha galiña para non morrer de fame. Esta é Berta, nada que ver co caso, pero serve como referente do estado destes 7 cans porque chegou a protectora hai uns anos tamén cos osos do lombo á vista. Son cans que están en un estado de abandono, que están nun estado de desnutrición extrema. As vítimas neste caso son 3 adultos, unha de la femia cos seus 4 cachorros. Foi ela a protagonista do ataque e enténdese. A agresión é lóxica. É unha cadela que ten 4 cachorros, que ten fame e que rouba unha galiña. Entón, claro, se tes fame e che quitan a comida, parece ser que atacou a propietaria da galiña e a un policía local que intentou reducila. O aviso á policía local saltou polo ataque á muller e á galiña, pero detrás agochábase algo bastante peor. A desnutrición tan severa que presentan os animales, aparte das parasitación tan enorme que traen, tanto interna como externa. Por sorte, os animais xa están a salvo cos alumiños que precisaban e comendo pouco a pouco. A protectora vai pedir a custodia por vía xudicial e o dono enfrontarase a un posible delito polo maltrato de 7 animais. Temos novidades no xuízo que está aberto contra os acusados de fabricar e equipar narcolanchas que se está a desenvolver en Vigo. Os acusados din que non sabían que se ían usar para transportar droga a mar. Si, Marta, e a estrategia de defensa dos 11 acusados que pediron declarar ao final do xuízo aseguran que eles construían cascos
pero que nin os equipaban con motores ni sabían cal ia ser o uso que lles ian dar aos seus clientes finalmente. Así van declarando un por un hoxe nos compases finais deste longo xuízo que comezou en febreiro aquí na Audiencia de Vigo. A Fiscalía durante este tempo tentou demostrar pois todo o contrario cos testemuños dos gardas civís que fixeron a investigación, acusados de establecer unha trama en Vigo con ramificacións en Portugal que entre os anos 2020 e 2022 construían e distribuían polo menos 19 destas narcolanchas que tiñan como destino final traficar con drogas no sur de España, no Estreito. Mañá rematará, leranse as conclusións. Fiscalía solicita de inicio penas que van dos 2 aos 9 anos de prisión e o pagamento de multas millonarias superiores aos 94 millóns de euros. E comeza o pase a disposición xudicial dos 14 detidos na última operación antidroga no Salnés, esa vinculada ao clan dos Charlins. Os axentes incautáronse duns 100 kilos de cocaína. Durante os rexistros encambados falecía un dos supostos narcos, tras recibir o disparo dun policía. O Concello coruñés de Abegondo estrea centro de saúde o luns. Van traballar 11 profesionais que atenderán unha poboación de máis de 5.000 persoas. Construído con madeira e materiais 100% galegos e usando técnicas de arquitectura industrializada para axilizar as obras, no novo Centro de Saúde de Abegondo traballarán 11 profesionais, dous máis que no antigo, e como novidade ofrecerá atención de psicoloxía clínica e sala de lactación. Alfonso Rueda enmarca estas instalacións na aposta da Xunta por reforzar a sanidade e, nomeadamente, a atención primaria. Esta é a sanidade que pagan os galegos e, polo tanto, é a sanidade que hai que darlles. O que máis nos importa, o que máis recursos públicos lle adicamos, casi o 43-44% nun orzamento de 14.500 millóns de euros é para a saúde. Este venres comezará o traslado de equipamentos e persoal do antigo centro ao novo, no que se investiron máis de 3 millóns de euros e que comezará a funcionar o luns. O vello edificio dedicarase a servizos de conciliación do Concello. A resposta é prácticamente unánime. O 92% das familias galegas están a favor de regular o uso da tecnoloxía no ámbito educativo. Con esas cifras, a Xunta traballa na futura Lei de Educación Digital. Que é necesario compaxinar as enormes potencialidades do mundo digital no sistema educativo tamén cos posibles riscos, minimizando os posibles riscos que pode ter a tecnoloxía en todo o proceso. A reurbanización da contorna da estación intermodal en Lugo está xa a piques de rematar. Esta semana toca xa o asfaltado final da rúa de acceso que leva máis dun mes pechada por esas obras. Os coches levan máis dun mes sen poder circular por a Praza de Fontao, porque esta vía é clave para o acceso ao centro da cidade de Lugo polo norte e tamén a que dá acceso á estación do tren. Por iso está tan afectada polas obras de reurbanización asociadas á nova intermodal. Os coches que non pasan, onde vai? Desde que empezaron as obras, llegamos a bajar un 80% na clientela hasta que empezaron a venir os obreros. Pero as obras e as molestias están a piques de rematar. A reposición do aglomerado da calzada iniciado este luns acabará esta mesma semana. Hoy ou mañana ya creo que terminan, hoy ou mañana. Os veciños da zona sobrelevan con máis ou menos paciencia os contratempos, contando que todo remate este mesmo mes, coincidindo coa fin prevista por Adif para as obras da nova estación de tren. Isto queda de puta madre como estaba. Isto a ver se le dá vida, que le hacía mucha falta. Agardan que a reurbanización lle dea novo pulo á zona e potencia a conexión cos barrios do Sagrado Corazón e as Gándaras. Sí, polo túnel ese. Sí. É que esta hora nos deixaron pasar por aí cando te todo acabado de a intermodal e todo eso, pois sí que vai cambiar. Para ver a intermodal ao completo habrá que agardar a outubro, que é cando está prevista a fin das obras da estación de autobuses. As localidades turísticas prepáranse para facerlle fronte á avalancha de viaxeiros que van chegar ás praias. Hai problemas, sobre todo, para estacionar. Algúns concellos queren atallalos cunha medida disuasoria, cobrar por aparcar, Mariola.
Si é o caso de concellos como este de Miño, en que a poboación chega a triplicarse nos meses de verán. Nesta Praia Grande, un dos areais de referencia en Galicia, acaba de reordenarse todo o espacio de estacionamento, máis zonas delimitadas, tarxetas hora para residentes e un aparcadoiro de pagamento con espazo para os autobuses. Son medidas que toman os concellos para garantir a seguridade e a convivencia nas praias ante os días de calor que temos por diante. Os areais galegos prepáranse para acoller a afluencia de usuarios de cada verán. No se puede aparcar, es horrible, ya mismamente cruzar simplemente. Atascos de tráfico e falta de espazo para deixar os vehículos que obrigan a tomar medidas de control. Es que el tema de los coches es problemático en todos los sitios. Sean ciudades, sean pueblos pequeños, los coches ocupan mucho pero bueno, alguna solución hay que darle. Na Illa de Arousa verá que pagar hora por primeira vez para ir á praia. Pasar aquí unha mañá, pois entonces, ou unha tarde, poden ser por 2 euros ou por aí, tampouco non me parece un precio abusivo. A idea é a regulación do aparcamento, a facilidade de acceso á praia. En Miño, a zona de pago queda restringida a un aparcadoiro vixiado. No resto da praia ordenáronse e reducíronse prazas. Se reordenaron os aparcamentos en línea, primeiro para favorecer a seguridade das persoas, a circulación peatonal e blanda, e tamén evidentemente para controlar que a afluencia á playa, a capacidade de carga do arenal é limitada. E protexer así o espazo natural arredor dos areais. Sí, ayer fue, después de comer un cano, horrible. Son los ponientes valencianos que no se puede salir de casa, nos pasó ayer aquí. Pois prepárense, a calor vai ir a máis. A Axencia Estatal de Meteoroloxía dinos que estamos ás portas da primeira vaga da temporada. O modelo, de feito, avanza a evolución das temperaturas e xa poden imaginar o que significan estas cores. Os tons escuros indican máis temperatura e a cor morada que aparece, aí a teñen aínda máis calor, xa ven que toca e moito a península. A partir do sábado comeza esa suba de temperaturas. O domingo, máis aínda. O vento do sur favorece a entrada de aire quente dende África. En Galicia é posible que por primeira vez na temporada alcancemos os 40 graus nos vales fluviais. Ese episodio de calor intenso vai afectar toda Europa. María. Sí, iso é, Europa afronta unha vaga de calor excepcional para esta época do ano que afecta especialmente a países menos acostumados e preparados para as altas temperaturas. Agora mesmo aquí en Bruxelas o termómetro marca 30 graus. Bélxica xa activou a alerta amarela para hoxe e tamén para os vindeiros días porque a calor irá a máis. Ademais, a elevada humidade incrementa a sensación térmica e tamén polas noites as temperaturas as mínimas non baixan dos 20 graus, deixando noites tropicais e pouco descanso. Unha situación que se repite en prácticamente todo o continente. Francia podería chegarse aos 40 graus despois de registrar varias vítimas mortais o mes pasado nun episodio similar. Alemaña, Italia, Bulgaria ou Hungría tamén agardan temperaturas extremas. Eu veño de Italia e alá fai moito máis calor onde estou eu. Alá fa tipo 37 grados hoxe. É a primeira vaga de calor no oeste de Europa e aquí tampouco nos imos librar. Se estes últimos días o pasamos mal... Bastante mal, o calor non o levo moi ben. Pois ollo co que ven a partir do domingo porque a anomalía térmica vai andar entre os 6 e os 8 graus por riba do habitual. Temperaturas que de base estarán por riba xa dos 30 graus na maior parte de Galicia desde o domingo. E as zonas onde, lóxicamente, superaremos os umbrais mesmo de aviso, por riba dos 36, posiblemente serán Valdeorras, Verín, Miño de Ourense. E o Miño de Pontevedra tamén. Nesas zonas vai ser moi difícil estar na rúa, aínda que a opción da casa tampouco vai ser mellor en moitos casos. O noso salón, además que dá o sol pola tarde, a 28 grados, 29 pode chegar. Con este panorama os ventiladores pouco van facer. O que sí se dispararon foron as vendas de aire acondicionado. Todo o mundo se está comprando aunque sea grande, un aire acondicionado portátil para ter ben na casa. En Galicia non hai tanto tempo, isto era impensable. A calor aperta xa a esta hora en toda Galicia, as temperaturas son máis altas do que é normal para esta época do ano, xa o notaron vostedes, non fai falta que lle lo contemos. Hai un contraste que se observa nas cámaras, a min a verdade é que me costa creer que isto sexa a néboa en Lugo.
que impide totalmente ver ningunha imaxe da cidade. Contrasta coas outras en Ourense, onde esta tarde poden chegar a 33 graus, moito máis frescos van estar no oeste de Galicia, na Coruña, pasarán dos 23, e no corazón das Rías Baixas, por exemplo, Sanxenxo, 25, quedan lonxe desa calor que hai no interior. Yo creo que es que desde chiquititos estamos acostumbrados ¿cómo dice? El estrés térmico. También tenemos unos hábitos, la siesta, que nos llevan a no exponernos al sol en las horas de más calor. E eses son cos veciños de Sevilla que teñen o costume de vivir con altas temperaturas. Aínda non entrou o verán, pero a EMET activou, incluída Sevilla, a alerta pola primeira gran vaga de calor en España. O domingo porá os termómetros por riba dos 40 graus. Hoxe as temperaturas subirán ata superar os 35 graus nalgúns puntos. E canda a calor tamén hai avisos por treboadas. O episodio de calor extrema e persistente que chega ben acompañado de treboadas e chuvia forte en Asturias, que está en alerta laranxa. En amarelo, por treboadas, está unha franxa de norte a sur desde Asturias a Sevilla. Por altas temperaturas hai aviso laranxa en Guipúzcoa e con amarelo o resto de Euskadi, Aragón, a Rioxa, Navarra e parte de Cataluña. As máximas situaránse hoxe por riba dos 35 graus, especialmente na zona norte, onde temos unha tolerancia menor ante a calor. De feito, un estudo asegura que un sevillano atura 15 graus máis de calor que un asturiano. Estamos acostumbrados con 40 grados, pero con 30 y pico se nota. Podemos dormir un poquito más las noches, más a gustito. Para mí es un día normal, apetecible, pero los 45 grados es que eso es insoportable. Pero hay algo no que Sur e Norte está de acordo. Pues ahora lo que vamos a hacer es ir a tomarnos una cervecita para hidratarnos. Y luego la Cruz Campo fresquita, que también ayuda mucho. A EMET advirte que o peor chegará o domingo cando as temperaturas se desviarán entre 8 e 10 graus do normal nesta época. En algúns puntos superaránse os 40 graus. Galicia vai contar con este simulador de propagación de incendios que permitirá predicir a evolución. Axudará a avaliar distintos escenarios e as medidas de extinción en tempo real. En 30 minutos poderá ofrecer unha simulación do lume nas seguintes 12 horas. Permitirá tamén simular a xeración de focos secundarios polo transporte de chispas ou previr cara onde avanzarán as lapas. Nas últimas horas, 3 voos que tiñan como destino Alvedro acabaron aterrando en Vigo e en Santiago. Non foi pola néboa, senón que se deberon aos novos procedementos de aproximación implementados por Enaire. Son manobras moi restritivas e fan que nunhas condicións de néboa que antes permitían as aterraxes, agora obriguen a desviar os voos e que os avións acaben aterrando en Vigo ou en Santiago. Miren esta imaxe. Agora sí, esta imaxe. É a imaxe da eclipse total de sol que se viviu en Galicia en 1905. Foi tomada nos cantóns da Coruña. Observar un eclipse exixía daquela todo tipo de enxeños, como os globos aerostáticos en que os fotógrafos desafiaban a nebulosidade. Científicos como Kepler ou Newton achegaron os saberes que permiten predicir eclipses con moita precisión, pero nalgúnas civilizacións da antigüidade o coñecemento do movimento dos astros era xa moi amplo. La luz que disipa las sombras. Nadal, solsticio de inverno na Catedral de Santiago, é só un exemplo do uso simbólico da luz do sol, que é moi anterior ás relixións monoteístas. Non conta que o sol tamén foi un astro que se divinizou, non? O sol dependía a vida, a subsistencia humana. Se un fenómeno tan extraordinario como que se apague ou que se tape o sol podía ser interpretado posiblemente desde unha perspectiva mítica. Rafa Quintía explícanos que os antepasados orientaban as mámoas para que o mencer do solsticio de inverno entrase polo corredor. Entrada hacia o nacente, cando o sol recobra a súa forza e cando o sol renace, pode ter ese uso simbólico, non? Usos ou incluso utilizarlo tamén para manipular, non?
Siempre me gusta decir que hay vida más allá de Stonehenge. Dinastías legendarias de China, ¿no? Que hubo un par de astrónomos que perdieron la cabeza porque fueron incapaces de predecir un eclipse de sol. Pero es en Babilonia, después de la conquista de Alejandro Magno, de donde ya tenemos información evidente del conocimiento del ciclo Saros. Xa documentada está a batalla de Eclipse entre medos e lidios no século VI a.C. Esto lo sabemos por Heródoto y sus libros de historia. Este eclipse de sol paralizó la batalla. O impacto da noite pecha en pleno día xa non produce medo, pero aseguran que a sensación de asombro por unha eclipse total non se esquece na vida. Vengo en tren y probablemente suba en taxi o me lleve a alguien a Ausón. Cogemos el bus lanzadera, nos deja allí abajo y luego hay que subir un trocito caminando. Un trocito grande. Chegan ao Festival do Son do Camiño en Santiago. Moitos fano en transporte público. Este ano hai un 31% máis de asistentes que chegan tamén, en concreto, en tren a Santiago. Mercedes. Sí, porque é o xeito máis cómodo e recomendado para acceder ao festival. Durante toda a mañá aquí na estación intermodal de Santiago foron chegando tanto en tren como en bus os asistentes ao Festival do Son do Camiño. Unha vez aquí, o método máis cómodo e que recomenda a organización é facer uso do transporte público. Pódese acceder mediante as liñas regulares do bus urbano, como son as 6, as 6A ou as 7, ou facer uso das dúas lanzadeiras que conectarán o recinto do Monte do Gozo co centro e ca Cidade da Cultura, en horario de 4 a 10:30 na ida e de 10:30 a 5 da madrugada na volta. Que hoxe comeza o Son do Camiño é algo que salta á vista. A pé de tren, por exemplo, onde a maioría ten moi claro como chegar ao Monte do Gozo. Tiñamos pensado ir en coche, pero ao final cambiamos de opinión a ir en bus porque é moito máis cómodo. Cogemos el bus lanzadera, nos deja allí abajo y luego hay que subir un trocito caminando. Un trocito grande. La verdad. Sí, podían subir un poquito más arriba, pero la verdad. Bueno, estupendo, te lo pasas bien, haces deporte. Os autobuses, incluídos os urbanos, tamén son os elixidos polos que chegan a Santiago no mesmo tipo de vehículo. Creo que vamos a ir en bus de línea. Iremos en bus tamén, porque cos buses lanzaderas subiremos hasta ali, hasta onde nos deixen e subir andando. Haberá lanzadeiras desde as 4 da tarde entre o Gallás e San Lázaro e entre a Intermodal e a avenida de Casas Novoa. O domingo pola mañá tamén para regresar desde o camping. Complicado cargar con todo, pero nada, ya nos asignaron el sitio, llegaron unos amigos antes que nos pudieron guardar la parcela y a montar la tienda y ahora estamos tomando algo para bajar el calor. Vinimos desde Ourense en coche, aparcamos en una de estas parkings por aquí y nada, un carrito para poder transportar todo, la tienda, los colchones, los sacos de dormir. Haberá tempo de seu para pensar en recoller o campamento. Agora toca gozar da música durante 3 días. Ahora toca aprender cómo dejar de querer, saber borrarlo bien, que igual que vino fue. Vai ser un dos protagonistas desta primeira xornada, Dani Martín, tamén Katy Perry. Ás 4 está prevista a apertura das portas do recinto do Monte do Gozo. A tarde da Radio Galega emítese hoxe dende alí precisamente. Todo preparado, 3 días de música por diante. Nuria. Sí, 43 actuacións dende hoxe ata o vindeiro sábado, Marta, e máis de 125.000 asistentes. Son algúns dos números que explican este evento. O Son do Camiño, considerado xa un dos festivais máis importantes de todo o noroeste español. En menos dunha hora procederase a apertura de portas, pero que os asistentes poidan ir situándose, collendo o mellor sitio para desfrutar dos seus cantantes preferidos. Será ás 5:30 da tarde cando comezará a soar a música, pero os cabezas de cartel chegarán a noite. Katy Perry e pouco antes Dani Martín. É a 8ª edición deste festival que se consolida ano tras ano e que o ano pasado tivo un impacto económico de máis de 23 millóns de euros. Que podemos contar deste hora no tempo? Que as néboas están sendo máis persistentes que estes días no litoral norte, que chuvisca na zona de Verín, pero ao aviso témolo na montaña de Lugo, e en principio as temperaturas non cambian demasiado, tan só descenden nas rías baixas. Seguiremos falando de calor para os próximos días. Hai que recordar que o verán comeza o domingo, contámolo como sempre, despois de Carlos e os deportes, no tempo mediodía.
O Mundial de Fútbol continúa e a febre por esta Copa do Mundo parece contaxiar cada vez máis xente. Por exemplo, a Casa da Moeda de Estados Unidos está a acuñar moedas conmemorativas desta competición. Pero se o de coleccionar non é o seu, poden decantarse por lucir as cores da selección nas uñas. Ata mañá.